Xornada acabou gañando por 1-4, marcador un tanto enganoso porque o Paiosaco gozou de ocasións, de unha boa imaxe. Por certo, é a primeira vez que podemos ir esta temporada histórica para o Paiosaco ao seu campo, así que benvidos ao En Xogo, aínda que sexa con esta goleada en contra, pero bueno, sempre está ben. Porta Santa, non é? Sí, a Porta Santa. Eu estiven coa Radio Galega nas dúas primeiras xornadas do Paiosaco na casa e a verdade é que é un equipo ao que creo que se lle van a escapar moi poucos puntos na Porta Santa porque apreta moito e ten unha afección que é espectacular. De verdade, hai que ir a un partido para entender o que supón. Vemos Pois que haberá que pasar coas derrotas por non alí. decaiga. Sí. Os goles de Álvaro Casas e de Santi Gegunde adiantaron ao Compostela con ese 0-2 no marcador. Logo está esta boa xogada que culmina Alex Ares para o 0-3. Recortaría diferencias despois Otero, pero Alex Ares acabaría marcando logo o 1-4 para un Compostela que confirma o seu favoritismo. Se continúa un pouco máis o partido non víamos absolutamente nada. Pero bueno, afortunadamente aguantou aí a cousa para poder asistir a este gol do Paiosaco e sobre todo o cuarto de Alex Ares, que xa verán que ten pois o seu aquel. Aí está a xogada. E que ben culmina aí. Aínda que despois parece que se estraga un pouco pola presenza do defensa, pero que remate máis bonito, eh? Sensacional, bueno, e sí.